O Grupo Municipal do PSG de Rianxo decidiu deixar a Xunta de Goberno local ao non sentirse representado pola xestión do actual executivo encabezado por Rianxo en Común. Os socialistas amosan o seu rexeitamento a este modo de facer política, no que din non se ten en conta a oposición. Que non concordamos co que se está propoñendo por parte do Goberno. Vemos que temos un muro enfrente, por moita intención que nos fagamos de chegar a acordos con eles, pois vemos que non hai viabilidade, non se plantexan situacións concretas, e non ten moito sentido que estamos en un órgano representado no que non temos nin voz nin voto. A intención inicial de estar representados era ver os procedementos que se trataban, ver un poquinho o funcionamento, o ambiente que hai na Xunta de Goberno local é bo, non nos indica que non teñamos a opción de poder chegar a algún tipo de acordo, porque o ambiente que ali se manifesta é totalmente o contrario, pero creo que a coherencia nos leva a ter que abandonar, dimitir da nosa presencia na Xunta de Goberno local, porque non vemos que haxa ningunha finalidade que nos permita acercarnos a Rianxo en Común. Ademais de eliminalos dos actos públicos, denuncian que non son convocados a reunións de temas de importancia para a cidadanía, nin tampouco informados dos procedementos que se van votar en pleno, dificultando ademais o acceso á información municipal. 4 meses donde non hai unha reunión conxunta para tratar temas importantes como son as licitacións, o presupuesto, as obras do POS, pois eso retrasa un poquinho o funcionamento e o que nos leve a pensar que realmente que está entorpecendo a función municipal é o propio goberno, porque anula a unha parte importante da representación plenaria, que somos 12 concelleiros que non estamos tendo opción ninguna a poder participar da política municipal. Tamén discrepan no que respecta a retribucións dos membros do Executivo. Tras a aprobación da asignación do alcalde, dende o PSOE instan a Rianxo en Común a negociar o resto das dedicacións, que deberían estar baseadas nas responsabilidades que asuma cada un dos concelleiros. Entón, en base a eso e un poquinho a distribución que eles fixeron de áreas, nós temos a noso dereito de poder manifestar e dicir, pois non nos parece xusto. Oye, sentémonos, miremos como se pode reaxustar e cheguemos a un acordo para que poidan solventar esta situación. Volvemos a ter ese muro e volvemos a escoitar as mesmas palabras. Deste xeito, os socialistas, que nun principio estaban abertos á posibilidade de formar un goberno de coalición ou chegar a acordos puntuais, dan un paso atrás desvinculándose da xestión do goberno e descargando calquera responsabilidade en futuras decisións que poidan adoptar.